Nariz de Ouro, un libro de Raquel Saiz, ilustrado por Juliana Bollini. Nariz de Ouro. Eduardiño, vai xirar a cabeza! Corpo a terra! Berraban os nenos mentres se agachaban. Todos se esmendrellaban coa risa, todos menos Eduardiño. Eduardiño era un cativo moi serio e non lle chistaba que lle chamasen Eduardiño, nin sequera Edu. A avoa dicía que Eduardo era nome de príncipe de Inglaterra. Que príncipe serio ía chamarse Eduardiño? E o que máis lle amolaba era que se metesen co seu nariz. Pero, por suposto, na escola chamábanlle Eduardiño e todos, todos, todos se metían co seu nariz. Era Eduardiño o narigudo. O certo é que aquel nariz ocupáballe a cara toda. Era un nariz interminable que asomaba polas esquinas antes de que el aparecese. Era un nariz de tamaño familiar, co que non mollaba a boca cando se duchaba. Un nariz enorme polo que tiña que pagar outro asento no autobús. Aquela tarde, Eduardo chegou á casa enfurruñado. Estou farto! Sentou no sofá ata que súa nai o mandou á ducha e a poñer o pixama. Despois léocho o conto, dixo a nai mentres preparaba a cea. Veña, dixo a nai, facendo como quen buscaba un conto. Vouche ler o Patiño Feo. Era unha vez un parrulo do que todos se rían porque era moi feo, pero cando medrou converteuse nun cisne fermoso ao que todos quixeron e admiraron. Eduardo quedou cavilando, mirou para súa nai e preguntoulle: E por que me les este conto todas as noites? Pensas que son feo? A nai dixo o que din todas as nais cando quedan sen palabras: Meu rei, xa é hora de ir dormir. Esa noite Eduardo soñou moitas cousas. Soñou que un barco ía a pique e que, como el tiña o nariz máis grande do mundo, podía coller moito aire. Mergullábase na auga máis tempo ca ninguén e salvaba a xente do naufraxio. Era un heroe. A súa foto saía no xornal, co titular Eduardo Nariz de Ouro. Ta, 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 tam. O presidente colgáballe unha medalla. Yum. E na escola colocaban unha estatua súa onde a xente se acubillaba cando chovía. Soñou que todo o mundo quería ter un nariz coma o seu, un nariz que servise para calquera cousa, un nariz no que podías poñer a secar os calcetíns. Vaia cousa. Onde se pousaban os paxariños a cantar. Vaia. Un nariz co que ulir as flores mellor ca ninguén e saber sempre de onde viña o vento. E sobre todo, un nariz no que os dedos cabían sen esforzo ningún. Vaia, metendo o dedo no nariz. Nada máis erguerse, Eduardo foi correndo ao baño. Mirouse no espello, de fronte e de lado, desde arriba, desde abaixo, coa cabeza virada e de esguello. Pois a min gústame, pensou. Cando saíu para a escola, súa nai berroulle desde a fiestra: Lembra que podes ser un cisne. Eduardo parou, sorriu e respondeu: Mamá, a min gústame ser un pato. <laughs> Vaya. E así acaba este conto deste neno. A pesar dun nariz grande, pois non lle importou. <laughs> Chao, nariz de ouro.